Xunta do Goberno, no mes de xullo, aprobouse un programa, unha solicitud de subvención para o proxecto da xuventude. Creo que outro día non se comentou nada desta subvención que se solicitou, de 49.619 euros. Se nos podes concretar en que tipo de actividades se vai destinar o orzamento, porque creo que se enviou, polo que pon aquí, digo, polo que pon no acordo, pon que se enviou a Consellería... Espera que dunha orden. A orden é publicada no DOGA no 3 de xullo de 2013. As subvencións están destinadas a promoción da información juvenil e a incorporación da xuventude ás novas tecnoloxías. Pon aquí que se enviou un programa de actividades. Descoñece que actividades son. É un acordo do 12 de xullo, 12 de xullo está aí, se churou. Sí. Ni moito, pero bueno. De todas formas, se mañana en Secretaría conformamos... Vale, máis que nada, si o programa, que programa é? 49.619. Exacto. Como era? Solicitude de subvención para o proxecto de xuventude. Perdón, 49.619. Y ya digo, lo recuerdo del 12 de julio, de la Junta de Gobierno. Y más que nada, ¿qué programa de actividades se envió a Consellería? Y si se imagino que si non sabedes que non habería resposta a solicitude. 12 de julio. Sí. Non di máis nada. A ver, como dime para saber. ¿Crees que se lea? Sí. É unha proposta da técnica de xuventude. Que pon que unha orden do 26 de xuño de 2013, publicada no DOGA o 3 de xullo de 2013, polo que se aproban as bases que regen as subvencións destinadas a entidades locais de Galicia para a realización de actividades dirigidas a xuventudes, para a promoción de información juvenil e para a incorporación da xuventude ás novas tecnoloxías durante o ano.